Moi boas. Unha das principais preocupacións de Ponteareas en Común de cara a esta nova legislatura era a solución do saneamento de todas as parroquias do Concello de Ponteareas. Unha das promesas electorais do PP de Navacastro era arranxar isto nun prazo de máximo 24 meses. Restan 19 e a gran maioría das parroquias de Ponteareas aínda teñen este problema. Neste último pleno ordinario, o 28 de novembro, aprobouse o saneamento da parroquia de Ribaetea. Deixo vos a continuación coa intervención do noso concelleiro Manuel Ucha. Que Ponteareas en Común vai a votar a favor desta proposta e o que ten que ter claro esta corporación que isto está hoxe aquí grazas á loita da veciñanza. Eles crean anos para que isto sexa unha realidade e isto é un dereito básico e imprescindible e Ponteareas é unha anomalía en materia de saneamento. Vamos a facer unha inversión de 1,5 millón de euros para que despois se vaya a lucrar unha empresa privada. Agora, o grupo da CIP tedes a oportunidade de municipalizar servizos. Tes a oportunidade de convencer aos vosos socios e socias de goberno que os servizos en mans das administracións públicas son máis xustos, son máis eficientes e son máis eficaces. E temos que seguir a estela da parroquia de Ribaetea e convencernos dunha vez por todas que a loita da veciñanza é quen consigue as victorias nas institucións. Nós simplemente temos que estar aquí para canalizar os dereitos da veciñanza, os dereitos da clase traballadora.